Señora presidenta, señoras e señores diputados, señor candidato, permítame que escomece esta intervención coa que fago a miña estrea nesta Cámara cun recordatorio. O seu partido acadou nas urnas o apoio suficiente para que vostede sexa investido presidente por este Parlamento, pero o seu partido non foi legitimado pola sociedade para continuar coas políticas de saqueo. Mire, saquear, entre outras acepcións, significa roubar ou apoderarse do que hai nun lugar. Unha metáfora perfecta do que está pasando. Vostedes, aínda que acadaron a maioría neste Parlamento, non teñen o respaldo da maioría social para practicar estas políticas. A participación multitudinaria nas manifestacións do 14 de novembro é reveladora do descontento social existente coas políticas do Partido Popular. O 21 de outubro, vostedes beneficiáronse da baixa participación, da desmobilización de moitos cidadáns descontentos, pero só un de cada 4 eleitores inscritos no censo electoral votaron o Partido Popular. Miren, pídolle que non se confunda. Eu fago esta avaliación desde o respeito ao resultado das urnas e desde a humildade. O BNG sufriu un forte revés electoral. Sen lugar a dúbidas, temos cousas que cambiar e mellorar para merecermos o apoio da xente, pero demándolle a vostede esa mesma humildade. Os éxitos dun gobernante non se miden polo seu número de votos, tampouco por se agora está mellor posicionado para emular a Zaplana de cara a utilizar a presidencia da Xunta como trampolín para facer carreira en Madrid. Os éxitos dun gobernante mídense pola súa capacidade para resolver problemas, os problemas do país, os problemas da xente. E aínda que vostede se empeñe en falarnos de Galicia no País das Maravillas, o certo é que Galiza corre o risco de morrer do seu éxito electoral, de que os supostos éxitos da súa política conduzan o noso país, a nosa nación, á desaparición. E agora non estou a facer unha metáfora. A semana pasada coñecíamos as proxeccións demográficas do Instituto Nacional de Estatística. Galiza ten hoxe 150.000 crianzas menos que hai 30 anos. Nos próximos 10 anos, Galiza perderá 130.000 habitantes e só 4 de cada 10 persoas estarán en idade de traballar. Cifras, como decía un columnista, propias dun país baixo os efectos dunha guerra. Por suposto, señor Feijóo, que esta situación non é responsabilidade exclusiva de vostede. É consecuencia dun deseño estatal e europeo que condea a Galiza a condición de periferia económica, de país dependente, con consecuencias agravadas neste contexto de crise. Un deseño que nos condea a consumir o que outros producen, que nega na práctica que Galiza poida ter unha base económica propia, e con iso o dereito elemental dos galegos e das galegas a viviren e traballaren dignamente na propia terra. Pero, señor Feijóo, vostede é cómplice dese deseño. Apláudeo e execútao en Galiza como alumno aplicado en busca do recoñecemento da caverna madrileña. Nos últimos 4 anos, Galiza viviu como se aceleraba o proceso de destrucción do noso tecido productivo. Hai miles de persoas que queren traballar e non poden, dixo textualmente na súa intervención do pasado martes. E eu pregúntolle, que fixo vostede e que vai facer para impedilo? Bruselas mantén o veto a que os nosos esteleiros públicos poidan traballar na construcción naval civil e a que o esteleiro de Fene poida facer barcos. Que fixo vostede para que se levantase o veto? Que fixo para desenvolver a lei do sector naval aprobada por este Parlamento para que a Xunta poida participar nos órganos de goberno de Navantia? Porque o dique flotante non é unha necesidade de Navantia, señor Feijóo. Xa o ten en Cádiz, como ten en Cádiz concentrada a actividade no campo da construcción naval civil. É unha necesidade de Galiza. Por eso a Xunta ten que estar presente nos órganos reitores de Navantia. O pasado martes iniciouse unha folga do leite, un sector en situación límite, un sector que o sostén económico de comarcas enteiras. Que fixo vostede para evitar a súa ruína? Condicionou calquera axuda ás industrias a que paguen un prezo xusto do leite en orixe? Exerceu as competencias en materia de consumo para evitar que as grandes superficies utilicen o leite como produto reclamo tirando os prezos? Non, vostede non fixo absolutamente nada. Tivo que convocarse unha folga para que vostedes se desen por enterados. Pero até a convocatoria da folga non fixeron absolutamente nada. O mellor dito, o único que fixeron foi facer as políticas impulsadas polo BNG desde o goberno. Chegou vostede ao goberno e acabou coa Susfor, co Banco de Terras, cos contratos homologados, renunciou á creación dun grande grupo leiteiro galego e agora pretende eludir a súa responsabilidade propoñendo un grande pacto polo medio rural. Por certo, señor Feijóo, na tribuna hai unha representación dos traballadores dos centros comarcais dependentes de Agader que van ser despedidos pola Xunta o vindeiro día 6. Así se asegura o futuro do rural, desmantelando os servizos. En pesca, a súa grande proposta é sacrificar o sector. Por favor, o público non pode facer manifestacións, retiren os cartéis, senón vou ter que desaloxalos. Se non retiran os cartéis, desaloxaré a tribuna de invitados. Por favor, retiren os cartéis. Ben, prego os servicios da Cámara que desaloxen, por favor, as persoas que portan os cartéis, que sexan desaloxadas. Perdón un momento, señor Jorquera, xa parei o tempo, eh? Pode continuar, señor Jorquera. Sí. Decía que en pesca a súa grande proposta é sacrificar os intereses do sector á acuicultura. E ten o cinismo de falar de melloras na comercialización. Como? Con propostas como as da señora Carmen Fraga, para que se venda como galego mexillón chileno. Por certo, como sucede con outros moitos colectivos, os mariñeiros da frota expulsada de Mauritania aínda están esperando que vostede o reciba. Algúns deles están hoxe tamén nesta tribuna. Mire, o decreto de liberalización de horarios comerciais promulgado polo goberno español deixa en papel mollado a nosa lei do comercio interior e acelera a ruína do noso tecido comercial. Recurreuno. Está disposto a impedir a instalación de novas grandes superficies? Tampouco. A súa grande proposta en materia de comercio é impulsar as mesas de comercio local. Xa se sabe o que di o refrán. Se non se quere solucionar un problema, créese unha solución. A respecto do futuro de Nova Galicia Banco, estáse cumplindo o que vaticinou o BNG. O Estado asegura a pervivencia das entidades que considera sistémicas, é dicir, os grandes bancos privados españois. Pero, en cambio, ten dictada xa a sentencia de morte para unha entidade que sí é sistémica para Galiza, que xestiona máis do 40% do aforro dos galegos e das galegas. Sentenza de morte que ditaron conxuntamente o Estado español e a Unión Europea ante o seu vergoñento silencio, señor candidato do Partido Popular. O goberno do seu xefe, o señor Rajoy, sí que se preocupou de negociar co señor Almunia a pervivencia de Bankia, pero non moveu un dedo para salvar e blindar a continuidade de Nova Galicia Banco. Señor Feijóo, Galiza necesita ferramentas de crédito que aseguren a financiación da nosa economía productiva e que o aforro dos galegos e das galegas non sexa expatriado, se envista en Galiza e contribúa ao progreso do noso país. Vostede insiste en presentar a súa xestión neste eido como un éxito. Non se enterou dos plans xa en execución para pechar centos de oficinas no rural, para despedir a máis de 2.500 traballadores, para que Nova Galicia Banco se desfaga da súa carteira industrial. Está disposto a ser cómplice tamén do espolio do noso aforro. A vía para evitalo, señor Feijóo, é clara: promover os cambios normativos que permitan a súa transformación nun banco público galego. E, por suposto, hai que chegar até o final a hora de depurar as responsabilidades da pillaxe nas caixas. Chámense Méndez ou Gaioso, porque é unha vergoña, señor Feijóo, que haxa condeas de cárcere a sindicalistas como a que motivan a folga de fame en Pontevedra por defender dereitos dos traballadores, mentres os piratas financeiros gozan de total impunidade. Señor Feijóo, vostede chegou ao goberno da man de Galicia Bilingüe, intentando acabar co galego, e vai camiño de acabar co noso aforro, coa nosa economía e co propio autogoberno do país. Por certo, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia deu a razón aos que afirmábamos e afirmamos que este decreto é un decreto ilegal, por moito que vostede se empeñe en negalo. Este decreto é un aldraxe ao noso idioma e vostede obstínase en manter políticas lingüicidas. O pasado martes fixo mención a linguas tan antigas como a nosa que non puideron resistir o paso do tempo. Quizá por iso vostede busca facer o que a historia non puido. O seu modelo dá lugar a esperpentos como o que vou contar. Nunha aula de infantil, unha mestra de apoio díxolle aos alumnos: "Pintade o lume de vermello". "Que es vermello?", preguntou un rapaz. E outro contestou: "Es red". Señor Feijóo, non é unha brincadeira. É un caso real, trasladado por unha mestra a este portavoz. Vostede defende un modelo educativo que impide a miles de nenas e nenos en Galiza dominaren a lingua do país. Vostede defende, señor Feijóo, un modelo que atenta contra os dereitos dos galegofalantes, que converte nunha carreira de obstáculos falar galego no propio país, condenando os galegofalantes ao desterro. Como decía o Castelao, non hai pior desterro que aquel que se sofre no propio país. Rectifique, señor Feijóo, derrogue o decreto da vergoña e exclúa o señor Jesús Vázquez do novo goberno. Vostede fala de feitos e realidades. Estas son as realidades. Durante a pasada legislatura, 113.000 persoas engrosaron as listas do paro. Todos os sectores económicos básicos do noso país están en crise. 60.000 mozos e mozas tiveron que emigrar. 600.000 galegos e galegas viven baixo o umbral da pobreza. E, mentres tanto, insiste en facernos crer que Galiza capeou a crise mellor que ninguén e que está mellor preparada para sair antes da crise. O certo, señor Feijóo, é que con vostede é a propia pervivencia de Galiza como país a que está ameazada. Decía antes que saquear é unha metáfora do que está pasando. Mire, a crise non castiga a todos por igual, nin no territorial, nin no social. Vostedes usan a crise como pretexto para que os ricos sexan cada vez máis ricos e os pobres sexan cada vez máis pobres. Os dados falan por sí sós, dado que fala de feitos e realidades. O Estado español é xa o Estado da Unión Europea onde existe maior distancia entre as rendas altas e baixas. Desde fins de 2011, a participación das rendas empresariais no Produto Interior Bruto supera xa a remuneración conxunta dos que viven ou intentan vivir da forza do seu traballo. En definitiva, o capital aprópiase dunha proporción cada vez maior da riqueza producida. E isto ten moito a ver coas políticas que o seu partido practica no Estado e en Galiza. Políticas que rompen o contrato social sobre o que supostamente se sustentaba o modelo político e socioeconómico. Políticas que están provocando unha auténtica fractura social. Vostedes, en vez de redistribuir a riqueza, favorecen a transferencia de renda dos de abaixo aos de arriba. Porque, mire, señor Feijóo, esa é a principal diferencia. Vostedes están cos de arriba e nós estamos cos de abaixo. Mire, non vou pedir que fagan de Robin Hood, pero cando menos non fagan de sheriff de Nottingham. Porque vostedes se comportan no Estado e na Galiza como auténticos sheriffs de Nottingham. Suben os impostos indirectos mentre desgravan as rendas máis altas. Desgravan a adquisición de segundas e terceiras vivendas, unha medida que fala ás claras de que aí son as súas prioridades sociais. Incentivan a compra dunha segunda vivenda mentres non fan nada, señor Feijóo, agás políticas de apariencias para acabar coa bárbara inxustiza dos desafiuzamentos. Mire, o BNG era consciente do drama social que se aveciñaba. Por iso propuxemos unha profunda modificación da legislación hipotecaria. Pero vostedes, e o Partido Socialista tamén, puxeron neste asunto, como en outros, os intereses da banca por diante dos intereses das persoas. Señor Feijóo, o que hai que facer cos desafiuzamentos é paralos. Teñen que rematar. Urxe modificar a legislación hipotecaria e urxe tamén adoptar outras medidas. Reclamar a transferencia a Galiza dos activos inmobiliarios xestionados polo chamado Banco Malo para crear en Galiza un parque público de vivendas e impoñer unha quita aos bancos reducindo o importe das hipotecas para todos os cidadáns que están hipotecados para axustalo ao actual valor de mercado das vivendas. Ou acaso os bancos non son responsáveis da burbulla inmobiliaria? Acaso non foron eles os que provocaron a sobrevaloración das vivendas? Mire, no canto de facer isto, o seu partido no goberno español o que fai é decretar unha quita que pode chegar até o 70% aos pequenos aforradores estafados polas participacións preferentes. Por certo, vai a presentar recurso de inconstitucionalidade contra o decreto que legaliza este expolio. Un decreto que invade competencias autonómicas, que atenta contra dereitos de miles de galegos e galegas. Señor candidato, a arbitraxe só solucionou 2 casos de cada 10. Que foi da promesa de arbitraxe para todos? Por que pasadas as eleccións só quedan 8 árbitros en activo cando chegou a haber 25? E xa que di que vai decir a verdade, cando nos vai explicar por que non denunciou, como dixo nunha entrevista antes do comezo da campaña electoral, que o capital das caixas estaba trufado de preferentes, que é o que lle impedía difundir esta información. Mire, vostedes compórtanse como sheriff de Nottingham cando se aproveitan da crise e do paro xuvenil para impoñer á mocedade condicións laborais máis propias do escravismo, ou cando obsequian a 60 mozas e mozos con mellor expediente universitario cunha maleta, por moito que agora diga que hai que reter e captar talentos. É ese o seu diseño para este país, negarlle o futuro á mocedade, incentivar que o esforzo colectivo que se fixo en formar unha xeración non se traduza no progreso do país. Así pretenden vostedes solucionar a crise demográfica. Ou había, en cambio, é atribuirlle ás mulleres o único rol de nai e esposa, expulsándoas do mercado laboral e así de paso acabar co paro pola porta falsa. Porque, miren, é a isto o que conduce, señor Feijóo, o parón ás medidas de conciliación que supuxo a última reforma laboral, ou o parón o desenvolvemento dos servicios sociais e das políticas de atención á dependencia, ou a contrarreforma Na legislación sobre interrupción voluntaria do embarazo que pretende o señor Gallardón. Unha contrarreforma que conculca o dereito de toda muller a decidir libremente a súa maternidade. Pero mire, tamén fan de sheriffs de Nottingham cando recortan os servizos públicos e benefician os centros e operadores privados para que uns poucos fagan negocio co ensino e a saúde de todos e crear un ensino e unha saúde para pobres e outra para ricos. Ou cando subvencionan a empresas para que pechen os seus centros de traballo en Galiza, como fixeron con Caramelo, e os instalen fora. Ese é o seu xeito de entender a internacionalización das empresas da que falou o pasado martes. Ou cando a señora Beatriz Mato di que as políticas activas de emprego non serven para crear traballo, que son os seres os que crean emprego. O que vostedes, desde logo, criaron en Caramelo, Mafeco, Emesa e tantas outras empresas. Mire, señor Feijóo, non vou a pedirlle que non conte tampouco no seu futuro goberno coa señora Beatriz Mato, porque senón quen vai acabar conformando o goberno son eu. Pero polo menos non sexa hipócrita, non sexa hipócrita. Cambie o rótulo da Consellería de Traballo polo de Consellería de Despido Libre, porque así entenden vostedes a xeración de emprego. Usan a crise como pretexto para impoñer un reparto moito máis inxusto da riqueza. E usan tamén a crise como pretexto para centralizar aínda máis o Estado, convertendo en papel mollado o autogoberno dos povos e tamén para impoñer un modelo de Europa aínda máis antidemocrático e antisocial. A escolla do seu partido é unha escolla ideolóxica. Usan a austeridade como excusa para camiñar cara a unha sociedade moito máis desigual, inxusta e insolidaria, e cara a unha Galiza máis sumisa e dependente. Mire, a historia ensínanos que o avance nos dereitos nacionais dos povos é parello o avance nas liberdades democráticas e no progreso social. Por iso, non é de estranar que estes tempos de mercadocracia e de retroceso nos dereitos sociais veñan acompañados de novos ataques aos nosos dereitos nacionais. Pero, señor Feijóo, frente ao modelo do Partido Popular hai un proxecto alternativo, o proxecto que defenderá o BNG no Parlamento e na rúa, exercendo unha oposición contundente ás súas políticas. Un proxecto a prol da rexeneración democrática e do dereito de Galiza a decidir. E un proxecto a prol dunha economía para as persoas, dun cambio radical na orientación das políticas económicas. Porque a economía, señores do Partido Popular, non é un fin en si mesmo. A economía ten que estar ao servizo das persoas, ten que ser un medio para que todas as mulleres e todos os homes poidan disfrutar dunha vida digna. E os recortes xeran pobreza e exclusión social. Son políticas que só benefician a unha minoría. Fronte á súa obsesión polo déficit cero, hai que plantar cara aos recortes. E hai que plantar cara, desde Galiza, os dictados do Estado e da Troika. Galiza non pode ser unha simple espectadora do que se decide noutras esferas. Ten que expresarse con voz propia á hora de opoñerse a medidas e a políticas que elevan a ruína ao país. Hai que declarar a insumisión aos homes de negro, señor Feijóo, e hai que exixir a Rajoy que non solicite o rescate, porque ese rescate significa rescatar a banca a costa de saquear aos cidadáns. Mire, o camiño ten que ser outro. O camiño ten que ser outro. Renegociar a débeda, e se Bruselas non quere renegociala, simplesmente non pagala. Hai que auditar e renegociar o monto total da débeda, porque hai débeda que é ilexítima. As persoas non teñen por que pagar a débeda que provocaron os bancos. Miren, e miren vostedes, Alfredo Branias dixo aquilo de érguete e anda, como en Irlanda, como en Irlanda. Quizá chegou o momento de decir Galiza, érguete e anda, como en Islandia, como en Islandia. E se é necesario, hai que recuperar tamén o control sobre as políticas monetarias. Se a economía non é un fin en se mesmo, a moeda tampouco. Mais aínda se as políticas monetarias da zona euro abócannos ao precipicio. Foi o nacionalismo galego quen advertiu, mesmo en tempos de ensoñación coa moeda única, do perigo que representaba para a periferia europea converxer en políticas monetarias sen que houbese unha converxencia real en níveis de renda e benestar. Sabíamos que ese modelo abocaría, en contextos de crise, a axustes brutais e insostíveis desde o punto de vista social. Miren, e se esa reflexión é común para o conxunto da periferia europea, que decir de Galiza? Dunha colonia, Unha colonia interior dun Estado que xa máis ben parece un protectorado de Alemania. Estamos ante unha crise sistémica e hai que ter a valentía de apostar por outro proxecto, porque a valentía non consiste en espremer os de abaixo para defender os intereses dunha minoría. A valentía é ir á raíz dos problemas, aínda que haxa que cuestionar un marco que se nos presenta como sagrado para defender os intereses e as necesidades da xente. Ese cambio radical na política económica exixe tamén unha nova política fiscal e un novo modelo de financiamento para Galiza. No Estado español, o desequilibrio das contas públicas non ten a súa causa nun gasto público excesivo, senón no desarme fiscal practicado nas últimas décadas. Mentres o volume de gasto público no Estado español é inferior en 86.000 millóns de euros o ano, a media dos Estados europeos, incluso se a prorrateamos en relación ao Produto Interior Bruto, o volume da recaudación pública é inferior, o volumen de gasto é inferior en 66.000 millóns de euros e o volumen de recaudación é inferior en 86.000 millóns de euros. Unha diferencia de 20.000 millóns, señores do PP. O Estado español xa está a cola da zona euro en recaudación en relación ao Produto Interior Bruto. E a razón é un sistema fiscal inxusto, no que non paga máis que máis ten, mentres o Estado español está á cabeza da Unión Europea en fraude fiscal. Según o Sindicato de Técnicos de Facenda, simplesmente reducindo a fraude fiscal até equiparala á media europea, recaudaríanse 35.000 millóns de euros máis o ano. E esta situación afecta a Galiza, señor Feijóo, dado que o modelo de financiamento das comunidades autónomas fainas dependentes das transferencias e estas son cada vez máis insuficientes por mor da caída da do desarme fiscal practicado polos sucesivos gobernos. O BNG aboga, por tanto, por un concerto económico que permita que Galiza poida xestionar de xeito integral e con plena capacidade normativa os recursos fiscais xerados no noso país. Dixo vostede o martes, e nisto doulle razón. Galiza ten que vivir do que produce. Pois diso se trata, señor Feijóo, diso se trata. Mais para viver do que produce, Galiza non se pode permitir o luxo de que empresas como Inditex, Citroën ou Unión Fenosa paguen os seus impostos en Madrid sen repercusión ningunha na nosa facenda, xusto o contrario do que acontece en Euskadi. Pero mentres non se implante ese novo modelo, hai que demandar do Estado unha reforma fiscal na que realmente pague máis que máis ten, e hai que actuar tamén así aquí en Galiza, actuando sobre os impostos propios e os tramos cedidos polos dos impostos estatais. Señor Feijóo, vostede criticou o actual sistema de financiamento, pero o certo, dado que apela a feitos e realidades, é que o seu goberno asinouno e o PP non se opuxo no Congreso dos Diputados. Señor Feijóo, falemos claro. Durante a legislatura pasada, e pese á súa obsesión polos recortes, xerouse en Galiza bastante máis débeda pública que na suma de todas as legislaturas anteriores. E iso non é froito Só da súa mala xestión. É froito, sábeo tamén como a min, dun sistema que non asegura o financiamento das nosas competencias e servizos transferidos, máxime nun contexto de caída da recadación como no que estamos. Ou hai un novo modelo de financiamento, ou Galiza tamén está abocada, antes ou despois, a acudir ao Fondo de Liquidez Autonómica. Finalmente, señoras e señores diputados, voume referir á necesidade dunha profunda rexeneración democrática e de que Galiza teña dereito a decidir. Vivimos unha crise de legitimidade das institucións democráticas. Non hai verdadeira democracia se as institucións políticas están sometidas aos dictados dos mercados, se a economía está sometida aos especuladores, en vez de ter en conta as necesidades da sociedade. E non hai verdadeira democracia sen amplos espazos de libre decisión que permitan que os povos sexan donos do seu destino. Para rexenerar a democracia, calquer reforma da lei electoral debe estar orientada a que esta Cámara reflicta fidelmente a vontade expresada nas urnas, a pluralidade real existente na sociedade galega. Para rexenerar a democracia, hai que apostar por unha democracia máis participativa, impulsando as consultas populares e as iniciativas legislativas populares. Unha democracia de máis calidade exixe dunha radiotelevisión pública galega, pública, efectivamente, pero non gubernamental, unha CRTVG plural e respeitosa cos seus fins fundacionais. E unha democracia de máis calidade exixe tamén uns medios privados, plurais, veraces e independentes. Por iso defenderemos que as axudas á imprensa sexan transparentes, que o reparto sexa obxectivo e equitativo e estexan sometidas a control parlamentario. Mire, señor Feijóo, a súa compañeira de partido, Alicia Sánchez Camacho, na recente campaña catalana criticou as axudas de 10 millóns de euros da Generalitat a un grupo de comunicación e defendeu a supresión das axudas á prensa. Convídea a que veña aquí, a Galiza, se quere coñecer de verdade a discrecionalidade dun goberno á hora de subvencionar medios privados ca clara vontade, valga a redundancia, de mercar vontades. E, por suposto, para rexenerar a democracia, Galiza debe ter dereito a decidir. Ou, se o prefiren, sen eufemismos, o dereito á autodeterminación. O dereito á autodeterminación entendido como sempre o entendeu o nacionalismo galego, non como aquel presidente de Estados Unidos que decía estar a favor da autodeterminación de Puerto Rico e entendía por tal simplemente a convocatoria dun referéndum e se se convocaba, el iba a facer todo o posible para que Puerto Rico se convertise nun estado máis de Estados Unidos. Con ese xeito de entender a autodeterminación, ese presidente era autodeterminista e imperialista a un tempo. O BNG non entende o dereito a decidir, como algúns entenden o matrimonio. Decidir unha vez e para sempre até que a morte nos separe. O dereito a decidir debe de ser a capacidade plena e permanente do pobo galego para decidir sobre os seus propios asuntos e relacionarse cos outros povos en termos de igualdade e cooperación. A ausencia de soberanía conduce á ausencia de democracia. Nunca foi tan evidente como nos tempos de hoxe. Como nunca foi tan evidente a importancia de que o pobo galego teña o control real da súa economía. 2 minutos, tal como me pediu. Dos seus recursos económicos, dos seus recursos naturais, das súas inmensas capacidades productivas, permita construir o progreso e o benestar colectivo. Pero, ademais, o mellor contrapeso ás desigualdades brutais xeradas pola globalización é fortalecer os espazos de libre decisión dos povos. Explicábao sucintamente, pero con claridade meridiana, o profesor Ramón López Suevos nunha conferencia a que asistín hai xa 30 anos. "¿Por qué defiende la independencia si el mundo es cada vez más interdependiente y globalizado?", preguntoulle un asistente. E contestou: "Porque se es independente, es máis independente". Quizá por esa razón, en 1945, cando se fundaron as Nacións Unidas, o número de nacións que integraban. Era de 45 e agora superan xa as 190. Pero en calquer caso, señorías, eu non estou a falar de independencia, por moito que sexa unha opción plenamente lexítima. Eu estou a falar de soberanía, do dereito do pobo galego a decidir libremente sobre os seus asuntos e xestionar no seu beneficio os seus propios recursos. Mire, señor Feijóo, miren, señorías, e con isto conclúo xa. O Estado das Autonomías existe porque existe Galiza, Euskadi e Cataluña. E o Estado das Autonomías está en crise. Unha crise irreversible. Hai que, se falamos de feitos e realidades, a crise do Estado das Autonomías é irreversible. E esta crise só ten dúas saídas: a ruptura do Estado ou a súa reformulación sobre bases de auténtico respeto á súa realidade plurinacional. Miren, en este escenario, Galiza ten dúas opcións: a da irrelevancia política, a da sumisión, ser espectadores dóciles do que outros deciden por nós, ou ben a opción da liberdade, a vontade como pobo de ser protagonistas da nosa historia. Esa é a opción pola que traballará o Bloque Nacionalista Galego neste Parlamento e na rúa ao longo desta legislatura. Moitas grazas. Moitas grazas.